Hoxe quedas na casa para que coñezas os proxectos sobre o noso castelo, para que xuntos contemplemos o Sil desde Cristosende, para que disfrutemos xuntos da festa dos fachós, dende San Pedro de Rocas, orixe da Ribeira Sacra, para comprobar cal é a nova imaxe do Mosteiro Santa María de Monte de Ramos, para voltar a navegar o canón do Sil, para participar na pisa da castaña, para ver in situ como se traballa a cerámica de Niño da Guía, para vivir a singularidade da Feira do Viño de Vilachá, para coñecer e divertirte na aula forestal Os Trollos, para coñecer o casco antigo e ver o gran paseo fluvial, para contemplar fermosas paisaxes como a espectacular do Penedo do Garabullo, para que contemples o casco histórico e os monumentos da cidade dende San Vicente, para fotografiar o río Miño dende o Miradoiro Cabo do Mundo, para toparnos no sendeiro que leva a fervenza de auga caída. Para dentro de pouco volveremos a ser peregrinos. Peregrino é todo aquel que ten un espírito libre, un equipaje lixeiro, un alma solidaria sin esputamento camiños nos sonos. Para que visitedes os nosos museos, o etnográfico e o xeolóxico. Para que inaugures con nós o noso xeocamping. Para que vexas girar o torno de Bundibós mentres escoitas a banda de música de Sober. para que te podamos recibir na próxima edición da Festa do Caldo de Osos. Para deixarse acoller e acompañar polos mellores anfitrións. Cando isto pase, brindaremos xuntos co fruto destas cepas. Hoxe quedas na casa para vir ou volver. Mañá precisamos de máis ca nunca. Paisaxe Cultural Ribeira Sacra 2021. Ribeira Sacra, Patrimonio da Humanidade.